As normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego do 82, aprobadas pola Real Academia Galega e o Instituto de Lingua Galega, son as normas para un galego diferente do castelán e do portugués, porque esa era a conciencia case xeral dos galegofalantes. Estas normas baseanse en tres esteos fundamentais. Primeiro, a lingua viva depurada de castelanismos e na procura dun galego supradialetal para que a mellor parte dos galegofalantes asumisen as propostas normativas. Contábase, para o coñecemento galego vivo, todo o material inédito do ato lingüístico galego que uns anos antes recolleran antes investigadores do IGA. O segundo esteo é a tradición literaria, tanto medieval, o que galego comparte co portugués en gran parte, como a literatura contemporánea, que desde o século XIX, autores e autoras están creando un galego literario común, onde moitas veces acude o portugués para descastelanizar o léxico, para adoptar lagoas léxicas ou tomar as funcións morfolóxicas. O terceiro esteo é a harmonización coas linguas de cultura occidentais, particularmente coas románicas, en especial co portugués. E precisamente esta harmonización co portugués explica que se adoptasen solucións vivas, minoritarias ou moi minoritarias, en detrimento de outras inequívocamente galegas pero minoritarias. No ano 95, na 12ª edición, fixose unha revisión a fondo, ampliouse, entre outras cousas, para encher lagoas que non estaban contempladas no 82. Nos anos 80 e 90, diversos colectivos que tiñen as súas normativas opuxéronse a normativa vixente. Pero despois destes 20 anos de loita fratricida, por decirlo así, víese necesaria adoptar un patrón idiomático común, porque senón era unha pexa para a normalización do idioma. Por iso a Asociación Sociopedagóxica Galega acudiu ao ILGA e aos departamentos de galego destas universidades para elaborarmos unha proposta de concordia e presentarlle á Academia, na que se tratasen os puntos máis conflitivos dos anos 70 e algunhas propostas de mellora. A Academia rexeitou ese documento en outubro e novembro do 2001 por maioría, pero casi un ano despois retomou a proposta normativa. Houve unha comisión con 4 membros da Academia e 4 das institucións que fixeron o primeiro documento, e 12 de xullo de 2003 aprobouse. Xosé Ramón Barreiro, que era o presidente da Academia, dixo naquele momento á prensa que non eran moi significativos os cambios respecto do documento rexeitado no seu día. Esta normativa de concordia foi ben recibida por moitísima xente. Para min, máis que unha normativa de concordia, era un acordo para a convivencia, para convivirmos os que consideramos que o galego é unha lingua afín, pero diferente do portugués, e os que consideran que o galego non é unha lingua, senón unha variedade satelizada do portugués co que debe converxer.